Esta aldea estivo 28 anos sen xente. Chámase Vieiros, e está na montaña de Lugo. José foi o último veciño que marchou da aldea, e Roy foi o primeiro en volver. Se todo o mundo ia un para quedar aquí solo, xa non era vida. E un solo xa non se podía quedar aquí. Que nos interesa atraer xente, atraer proxectos, xente, hai un montón de opcións. O rural, ao final, ten moitas máis opcións do que pensa ou do que era tradicionalmente. Agora, as familias de José e de Roy queren animar a xente a que volva a vivir na aldea. Queren volver ser moitos veciños. De momento xa hai unha cativa, e dentro de pouco vai nacer un meniño.